Comezamos a primeira etapa da prolongación a Fisterra e Muxía do Camiño de Santiago. Saímos da catedral atravesando a Praza do Obradoiro cara a Rúa Hortas. Unha vez pasada a Praza Campos das Hortas e seguindo pola Rúa Poza de Bar, chegamos á Carballeira de San Lourenzo, onde podemos atopar o pazo do mesmo nome. O Mosteiro de San Lourenzo, agora denominado Pazo de San Lourenzo, foi fundado en 1216 e en 1979 foi declarado Monumento Nacional. Seguimos de fronte cara ao río Sarela, que delimita a cidade de Santiago. Atravesamos a Ponte Vella do Sarela e bordeamos o río por un sendeiro que cruza o monte para ascender cara á aldea de Sarela de Abaixo, dende onde se pode contemplar por última vez a Catedral Compostelá. Dende aquí, seguimos o novo trazado deseñado por Protección Civil para evitarmos o perigoso trazado da Estrada de Santiago a Noia. Este camiño paralelo transcorre por pistas locais e forestais e atravesa as aldeas de Moas de Abaixo e Carballal, parroquia de Villestro. Continuamos ata atravesar o Regato de Roxos pola ponte medieval rehabilitada hai pouco tempo e iniciamos un ascenso suave que nos leva ao Alto do Vento. Na aldea de Roxos atopamos a pequena capela de San Miguel. Diante dela atópase o cruceiro co mesmo nome, Cruceiro de Roxos. Continuamos pola estrada AC-453 en sentido descendente. Desviámonos á esquerda por unha rúa empedrada cara a ponte medieval Auga Pesada. É unha ponte de cantería con arco de medio punto rebaixado. Ao lado da ponte atópase un muíño movido pola auga do mesmo río. Tanto a ponte como o muíño están catalogados como ben de interese cultural. Moi preto podemos atopar a igrexa de Santa María de Trasmonte, exemplo de arquitectura do último barroco. Esta igrexa iniciou a súa construcción no século XVIII, realizada en varias fases, a última delas xa no século XX, período no que se substituíu o teito de madeira por unha cuberta de cemento. Sempre hai que quitar tempo para facer unha parada gastronómica e, de paso, descansar un pouco os pés. Aparece ante nós unha impresionante ponte medieval. É Ponte Vella, en Pontemaceira, un dos pobos máis bonitos de España. Pontemaceira é un pequeno pobo da parroquia de Portor, bañado polo río Tambre, un dos máis importantes de Galicia. A Ponte Vella é unha ponte románica, construída no século XIII, aproveitando os pilares doutra ponte romana anterior. Consta de 5 arcos e 2 máis pequenos. A ponte une os municipios de Ames e Negreira. Ademais, cabe destacar na contorna o conxunto monumental formado polo poboado primitivo, un antigo muíño, presa, capela de San Blas e o pazo de Baladrón, do século XIX. Na parroquia de Logrosa atopamos o renomeado como Pazo da Chancela, actualmente de propiedade privada, polo que só se pode visitar un pequeno espazo.
e chegamos a Negreira, destino final desta etapa. Na Avenida de Santiago atopamos a estatua que rende homenaxe ao peregrino. A orixe de Negreira datase na Idade Media. Tivo unha historia moi activa, xogou un papel importante na Guerra da Independencia e tampouco lle foi allea a Revolución Liberal Galega do 1846. En 1906, no reinado de Alfonso XIII, concédeselle a Negreira a categoría de vila pola súa importancia agrícola gandeira que perdura ata os nosos días. No centro de Negreira atopamos o complexo histórico-artístico máis significativo da vila, a capela de San Mauro, San Amaro, e o Pazo de Cotón. Este conxunto relixioso foi construído no século XVIII, con estrutura de tres naves.